Presente nesta roda de prensa despois da reunión celebrada polo grupo no que analizamos a actualidade parlamentaria e política en xeral, entre outras cousas porque, como saben, diversos diputados que xa se fixera público que 11 membros do grupo parlamentario encabezaban listas, pois esta fin de semana coñecimos que outros tamén ocuparán lugares relevantes nas listas de Lugo, Vilagarcía ou Ourense, por poñer algún exemplo, e, polo tanto, aparte de felicitalos, pois o grupo ponse a disposición dos nosos compañeiros para o que precisen nos próximos días, que van a ser, lóxicamente, para eles especialmente intensos, ao ter que compatibilizar a actividade parlamentaria coa actividade propiamente electoral da campaña, non? Nos, certamente, despois do que coñecemos esta fin de semana, o anuncio dado aproveitando unha convención polo presidente do Goberno sobre as cuestións de vivenda, pois quedamos unha vez máis preocupados. Estamos asistindo a un Goberno que está a realizar multitude de accións claramente recentralizadoras, sin ter en conta a opinión das comunidades autónomas. Eu non falo do Estado como fan outros grupos, eu refírome á actitude dun goberno que é o goberno socialista do señor Sánchez de coalición con Podemos. Quero deixar claro, polo tanto, que son decisións políticas do actual goberno e non necesariamente teñen que ver coa relación institucional entre Galicia e o Estado, non? Pero é certo que estamos a comprobar unha centralización total de fondos como os de industria sobre os que as comunidades autónomas teñen competencia. Estamos a ver como cando as comunidades autónomas exercen a súa autonomía fiscal nun sentido que non lle agrada ao actual goberno, esta autonomía fiscal se vulnera, como acabamos de ver co imposto sobre as grandes fortunas, sobre o que esperamos que o Tribunal Constitucional teña o criterio que todos esperamos de recoñecer que se trata de anular as decisións financeiras que dentro de súas competencias adoptan algunhas comunidades autónomas. Sempre que decimos isto se nos acusa de confrontación, aínda que despois vemos que algunhas das demandas que se fan desde Galicia se recoñece que eran obxectivamente xustificadas, como pode ser o que acabamos de escoitar en relación co corredor atlántico. Tivemos no último pleno unha vez máis unha petición para que se reúna o comisario do corredor atlántico coas autoridades autonómicas de Galicia, que leva retrasando, adiando moitas semanas. Ahora por fin se recoñece de que certamente hai un retraso importante con relación aos avances do corredor mediterráneo. E a todas estas cuestións xunta agora ao da futura lei de vivenda. Como saben, as competencias de vivenda son autonómicas e, de entrada, a aprobación dunha lei estatal de vivenda sin contar coas comunidades autónomas na súa preparación, no proxecto de lei, xa de entrada pode xerar unha confusión e mesmo unha conflictividade competencial diante do Constitucional ao regularse sobre unha mesma materia desde dúas instancias, como son o Estado e a Comunidade Autónoma, cuestións coincidentes, que é o que vai a ocurrir se se aproba esta lei, non? Por iso, nós tamén apoiamos que, unha vez máis, se teña en conta a opinión das comunidades autónomas e, polo tanto, a solicitude da Conselleira de Vivenda de que se convoque a conferencia sectorial pertinente aos efectos de tratar de consensuar os termos desa norma de vivenda que se ten anunciado nun acto de partido esta fin de semana. Porque o que se ten dito, certamente nese marco, nun marco claramente electoral, suscita bastante preocupación, non? En primeiro lugar, porque o problema da vivenda é un problema de oferta. Non hai suficientes vivendas ali onde existe demanda para atender as necesidades das familias e, polo tanto, iso non só encarece o prezo, sino que moitas veces leva as familias a non ter ni siquiera opcións de aluguer, non?
E todo isto, pois, queremos que cos anuncios que se teñen feito se vai a agravar. A obriga de que o 50% das vivendas protegidas edificadas en solo de reserva pois se destinen ao alugueiro é unha delas. Ou a limitación dos prezos de alugueiro é claramente outra cuestión moi chamativa. Eu, se mal non recordo, nunha das primeiras edicións Samuelson era o que recordaba que hai dúas formas de destruir o centro dunha cidade, unha que é moi rápida, que é un bombardeo, e a segunda é máis lenta, pero moito máis segura, que é fixar leis de alugueiros fixos, que establezan regulacións fixas. E, de feito, non hai máis que recordar as reformas que fixo o goberno socialista de Felipe González contra as leis que fixaban prezos fixos nos alugueiros que viñan do franquismo, non? Como unha medida positiva de liberalización e que efectivamente permitiu acceso a moitas familias a vivenda, como consecuencia de que moitos propietarios non poñían en aluguer as vivendas ou non poder actualizarse os prezos conforme evolucionaba o IPC, non? E, finalmente, pois tamén nos sorprende ou nos preocupa cando un dos desincentivos claros para a posta no mercado de vivendas é a posibilidade de recuperación por parte do propietario da vivenda en caso de incumplimento por parte do arrendador, pois vemos que iso non só se agrava, sino que encima se lle engade o feito de que se protexe aos ocupas cando se encontren nunha situación de vulnerabilidade e o propietario pois ten que satisfacer todos os gastos e non ter ningún ingreso, non? Finalmente, a proposta da Sareb pois non deixa tamén de ser sorprendente. Como vostedes saben, desto xa se ten falado en España, falábamos hai anos, se falaba desde o goberno de España de 10.000 ou 15.000 inmobles. O certo é que todo agora a Sareb puso en mans das comunidades autónomas no entorno de 1.800 vivendas. A Xunta ten demandada información sobre onde están esas vivendas en propiedade da Sareb aos efectos de poder chegar a acordos coa propia Sareb para poder poñer no mercado esas vivendas, no mercado social, quero dicir, no mercado público esas vivendas. No caso de Galicia, de feito, a Sareb xa puxo 47 vivendas a disposición da Xunta, das que 40 acaban de ser adquiridas precisamente para ser destinadas a alugueiro social. O que sí é certo é que a Sareb di, na medida en que podemos comprobar esa información é correcta, e que a propiedade da Sareb, as propiedades da Sareb están en lugares onde apenas hai demanda de vivenda, non? Porque, como saben todos, despois da finalización da burbulla inmobiliaria, digamos, os edificios e as vivendas que quedaron baleiros e que non puideron ser colocadas no mercado e que levaron precisamente a creación da Sareb están en lugares onde hai pouca demanda. Aquí en Galicia pois hai algún exemplo claro, como pode ser na Costa da Mariña ou como pode ser na zona da Raya, na zona de Salvaterra, non? Onde hai moita vivenda vacía porque colleu xustamente a caída da burbulla inmobiliaria en un momento no que todas esas vivendas, que en moi boa medida, algunhas delas eran para a segunda vivenda, pois quedaron en mans da Sareb por falta de compradores. Evidentemente, iso non resolve o problema da vivenda das familias nas grandes cidades, e, polo tanto, a saída da Sareb, que xa está explorada, que xa a Xunta mesmo ten posto en marcha, como acabo de decir, non parece que sexa outra cousa que un anuncio, tendo en conta o que acabo de dicir, que non coincide os lugares onde a Sareb ten inmobles de maneira numerosa, significativa, con aqueles lugares onde a presión sobre o mercado inmobiliario impide a moitas familias acceder a un alugueiro, non? Tamén, pois comentamos, porque tamén ten que ver co que acabo de dicir hai un momento, sobre cal está sendo o comportamento do goberno central con relación ao Estado autonómico. En relación con Galicia, pois tamén nos chama a atención o tema da P9, houve unha vez máis noticias, tamén nos levamos este tema ao pleno na última sesión, pero, bueno, o feito é que despois de moito prometer a transferencia esta no Congreso retrasouse, ademais, consistentemente, con prórrogas aos prazos de enmendas. Mesmo nos preocupa as enmendas que ten presentado o Grupo Socialista, seguindo, lóxicamente, as indicacións do Goberno
para que, en vez do traspaso da titularidade, se traspasa a xestión, é dicir, que corremos o risco de que se aprobe unha lei que non traspase a titularidade da P9, que ademais veña con infrafinanciamento, e todo isto, bueno, pois, como é natural, o que nos fai ver é que cando menos nos queda o dereito a decir que se están incumprindo algunhas das cuestións que se dixeron que se ian a facer en Galicia. Certamente as cousas non sempre son tan sinxelas como aparentan, como pode ser o traspaso da P9, pero o certo é que estamos preocupados por esta situación nun momento no que, ademais, a tendencia do ciclo electoral vai a levar a que probablemente estas cuestións que están xustificadas e que están argumentadas en base a criterios tanto competenciais xurídicos como económicos pois non teñan cabida no ruido das campañas electorais. E dito isto, pois quedo á súa disposición por se me queren facer algunha pregunta. Non, en absoluto. Nós o que estamos pedindo é aproximadamente un prazo, porque o propio Goberno de España, como saben, anunciou no seu día que os trens Abril, tendo en conta, supoño, a seguridade, estarían disponibles durante o Xacobeo. O Xacobeo se rematou, o segundo ano do Xacobeo se rematou, e todavía non temos ni siquiera unha noticia, un cronograma sobre a posta en funcionamento dos trens Abril, que é o que se pide neste caso. Secundariamente, con esa petición, o que se pide, eso non depende da seguridade, sino da vontade do ente ferroviario. O que se pide é saber, unha vez que se pasen as homologacións correspondentes dos trens Abril, canto se van a destinar a Galicia, porque isto é importante tamén. É dicir, o número de unidades do tren Abril é limitado, evidentemente a Galicia se lle prometeu porque reduce significativamente os tempos de viaxe con Madrid, e estamos falando dunha das liñas de alta velocidade que pola distancia ten máis tempo e que é máis importante, por tanto, reducilo. E o que estamos pedindo é concreción de que número de unidades e con que frecuencias vai operar o tren Abril con Galicia. Ben, estas dúas cuestións non teñen nada que ver coa seguridade, a facer unha previsión da súa posta en marcha e concretar o número de unidades de tren Abril que se van a poñer en funcionamento na liña entre a capital de España e Galicia. Isto, insisto, non ten nada que ver coa seguridade, creo que o Goberno podería dar resposta, co cal, a súa vez, se podería facer desde Galicia, a cidadanía galega, etc., podería ter unha idea máis clara de como vai evolucionar a mobilidade con Madrid, co resto de España, en fechas aproximadas. Alguna pregunta adicional? Pois moitas gracias. Non queredes que rebata os datos que deu o